Vía libre para levar a cabo a rehabilitación do Pazo do Martelo. A Corporación Municipal aprobaba onte pola noite nun pleno con carácter extraordinario a operación decreto que permitirá ao Concello poñer a parte que lle corresponde para poder acometer esta actuación, cun orzamento que se achega a preto dos 2 millóns de euros. Dese total, máis de un serán financiados con cargo ao Plan de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana. Estamos dando un pouco os pasos necesarios para conseguir este financiamento, acudindo a unha liña de crédito, como están acudindo boa parte dos concellos cando se trata de intervencións de calado e precisan de financiamento adicional para financiar a parte que nos corresponde, que aproximadamente no caso de Rianxo vai un pouco menos de outro millón de euros, que buscaremos a operación de crédito máis acaída para o Concello para chegarnos con este proxecto que terá unha licitación de aproximadamente 2 millóns de euros. O punto saiu adiante cos votos a favor do equipo de goberno, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, e tamén de Ciudadanos. O Partido Popular e Rianxo en Común votaron en contra. Todos os grupos destacaron a urxencia da actuación, pero dende a oposición coincidiron ao sinalar que non se fixera antes, afeando o feito de traelo a 2 días dunhas eleccións municipais, da que sairá unha nova corporación. Dende o goberno municipal insistiron en que o fixeron coa finalidade de apremiar a tramitación, xa que as obras deberán estar rematadas antes do remate de 2024. O inmoble declarado BIC, ben de interese cultural, alberga na actualidade a Biblioteca Municipal. O edificio presenta importantes deficiencias relativas principalmente ás filtracións e humidades, así como tamén problemas de accesibilidade, que con esta actuación serán subsanadas.